Continuamos coa sesión e unha moción do Grupo Municipal de PSOE tamén sobre a prestación de funcións de tesorería nos entes locais. Ten a palabra a portavoz. Esta moción ven tamén porque os periódicos nos estaban informando dos problemas que tiñan algúns concellos para costes horarios, para poder incluso non se podían pagar aos funcionarios habendo cartos para poder facelo, non? Porque eliminaban cobertura legal que permitía, por exemplo, nos concellos pequeniños, había concelleiros que exercían as funcións de tesorería. Permitían a posibilidade de que tamén os funcionarios da carreira da Deputación Provincial puderan exercer esa función nos municipios menores de 20.000 habitantes. O 93% dos concellos españois teñen un grave problema motivado por dúas realidades. Por unha banda, non hai habilitados nacionais suficientes para cubrir todas as prazas necesarios e o custo da nova praza pode afogar a situación de moitos concellos. O que se pide nesta moción é que se adoten as medidas necesarias para derogar esta modificación da disposición transitoria da Lei de Racionalización e Sustentabilidade da Administración Local, modificación que elimina a cobertura legal da prestación de funcións de tesorería por concelleiros. En tanto, no se produce esta modificación legal, prorrogar a transitoriedade regulada na disposición transitoria sétima da Lei de Racionalización que expirou o 31 de diciembre pasado, coa finalidade de permitir que exerzan funcións de tesorería en municipios menores de 20.000 habitantes ou dos funcionarios do propio Concello ou da Deputación Provincial. Debater e acordar brevemente ca Federación de Municipios e Provincias e os sectores implicados calquera modificación sustancial da regulación das bases de régimen local e acompañar das previsións orzamentarias correspondentes calquera tipo de modificación normativa na que se establezan novas obrigas ás entidades locais, de tal modo que ditas obrigas non supoñan unha carga engadida para as súas facendas. Tamén quixera comentar que posteriormente á presentación desta moción o Ministerio de Facenda fixo un comunicado onde que sí, ahora lle permite ás corporacións locais que as persoas que viñan exercendo como tesoreiros de que non teñan de que non sean funcionarios de habilitación nacional poden continuar depois nesa mesma función. Desde logo, a situación parece totalmente un despropósito, non? Porque, vexamos, hai un Real Decreto 5 de 2014, no que o propio Estado Central, o Estado Español, recoñece que hai un gran número de vacantes na escala e subescalas e nas categorías dos funcionarios da categoría A1. De feito, na exposición dese Real Decreto 5 de 2014 establecen que hai alrededor dun 35% de postos sin cubrir. É curioso, por tanto, que se envolva unha cabeza con historias como estas na que de repente se cambia a normativa que está afectando ao posto, primeiro o posto en sí mesmo, sabendo que en ningún caso van a poder cubrirse os postos necesarios cos funcionarios coa cualificación que están solicitando, co cual poñen os concellos en risco de colapso ou incluso de incumprimento flagrante da lei. É tamén significativo que incluso se afogue a lo que se fala tanto de aforro, de se vivimos ou non por enriba das nosas posibilidades, como fai un pouco se citou aquí con a ocasión de outras mocións, que a un concellos pequenos de menos de 5.000 habitantes, donde estaba perfectamente experimentado, funcionaba perfectamente que un concelleiro podera ao mesmo tempo exercer as funcións de tesoureiro e agora se retire. Desde logo, creemos realmente que é un sentido e un sinsentido que ven agravado porque a indeterminación, digamos, na consolidación dun goberno por todas as eleccións pasadas nos últimos meses deixou sin validez prácticamente o 31 de decembro do ano pasado, do 16, sin validez o que habían feito como un parche e, por tanto, en este momento ándase con normativas e con escritos para corregir o que ten difícil corrección, porque pensemos que
si temos que esperar aos orzamentos, esos orzamentos do Estado en este momento se encontran en estado de buena esperanza e quen sabe se van a dar a luz a algo ou non, porque a situación que se vive en estes momentos no Congreso dos Diputados e nas coalicións que ali se moven, pois podemos pensar que os orzamentos van a ter unha tramitación difícil, complicada e, desde logo, difícil. Tamén recordar que precisamente a principios deste mes a Comisión Executiva da FEGAMP xa acordou por unanimidade de mandar canto antes, con urxencia, unha solución porque está se dando unha incapacidade legal para moitos concellos galegos para cubrir precisamente esos postos de tesorería, intervención na Secretaría, afectando desde logo moi gravemente aos pequenos e medianos municipios. Insisto un pouco por repetir as palabras da compañeira Teresa de que estes funcionarios que se piden agora deben ser habilitados nacionais e as convocatorias, como decía antes, con ese 35% de plazas sin cubrir, as convocatorias non son suficientes para cubrir esas vacantes. Por lo tanto, sí imos apoiar a moción presentada polo PSOE, pero queríamos facer unha puntualización con respecto aos acordos. Aquí está. Queríamos decir, Teresa, que na moción, xusto antes dos acordos, dice: por todo iso, este grupo que represento solicita a adoptación dos seguintes acordos. Adoptar as medidas necesarias para derrogar a modificación e sigue, non? Entendo eu que aí falta algo así como instar ao goberno municipal da Póla Coramiñal instará ao goberno do Estado a... Entendo. E, ademais, pois eso, como aquí estamos de nacionalistas e non nacionalistas, nos gustaría que no punto terceiro, donde se fala de debater e acordar previamente coa FEM, se incluía tamén a FEGAMP, porque, ao fin e ao cabo, sendo que son uns órganos moi particulares que desde aquí apoyemos as nosas propias institucións. Por lo tanto, insisto, un resumo, imos a votar a favor e pedimos que se estudie a conveniencia de engadir esas dúas notas que acabamos de falar. Parte do Goberno ten a palabra portavoz. Desde o Goberno tamén vamos a votar a favor desta moción. É unha realidade que se vive neste Concello e se vive en gran parte dos concellos de Galicia, sobre todo da provincia da Coruña. É un problema enorme, causa moitísimos prexuicios. É un problema feito que é incomprensible que neste país os cargos de secretaría, intervención e tesoureiro teñan que facerse con habilitados, o cual non pretendemos criticar, pero o terrible é que non hai habilitados suficientes, polo tanto, en moitísimas ocasións vémonos con persoal deficitario que ralentiza continuamente a xestión que hai que levar a cabo nos concellos, un tema do que falamos moitas veces aquí neste Concello. Neste caso, no caso dos tesoureiros, tamén pasa cos secretarios e secretarias e tamén cos interventores e as interventoras. Nós vamos a votar a favor, de feito, no noso Concello, dese afectado, porque o tesoureiro, a persoa que fai, o funcionario que fai, o traballador que fai as funcións de tesoureiro, está afectado precisamente por este decreto e, igual que a gran parte das persoas con esa situación, están traballando en base a un decreto de alcaldía. É por iso que estamos totalmente de acordo coa moción e vamos a apoiar. O Partido Popular. Bien, yo creo que la finalidad del Real Decreto en su momento fue establecer que todos los concellos tuvieran una supervisión por técnicos independientes de la administración pública, tanto a nivel de secretaría como intervención como tesorería. Sí que es cierto que se estableció un plazo de 2 años para que cubrir esas plazas, plazo que se ha demostrado que es insuficiente. Y
Y en vista de la realidad, pues el Ministerio lo que ha hecho es una prórroga del mismo. No veo cuál es el problema. Creo que todos debemos ser conscientes de que es importante que la administración esté controlada por persona cualificada e independiente y que, pues sí, ha habido un problema quizás de programación o de supervisión o de generar las plazas suficientes para que todas las administraciones tengan el habilitado correspondiente, pero ya se ha subsanado con la prórroga correspondiente. Partido Socialista. Non hai problema non en empezar o primeiro acordo que o Concello da Pobra instará ao Goberno de España a adoptar, para o secretario que tome nota, o sea, que no primeiro punto, e despois no 3, o sea, poñer a FEGA, debe acordar previamente a Federación Española de Municipios e máis que a Federación Galega. Pues tiene que estar ao goberno que tenían todos. Sí, claro, pero bueno, estar ao goberno 2 puntos, 1, 2 e 3, entendo eu, non? Que queda ben así. Algo máis? Non, é dicir que, bueno, que en algúns concellos pequenos vai a ter consecuencias económicas esta medida. Está ben que a habilitados nacionales se controlen, pero mellor habría que facer para concellos menores ou mellor de 10.000 habitantes algunhas excepcionalidades, porque vai supoñer un coste inmenso para as arcas municipais e, bueno, ahora mismo o que estaba creando pues era un gran problema, pois incluso para poder despachar, incluso para cobrar os propios funcionarios en concellos onde non había este tipo de habilitado. Antes de seguir coa sesión, quería dar un apunte que me dio o secretario, que nos acostumbremos a traer as emendas por escrito. Outra cousa, se despois no debate pois hai unha transacción entre os grupos, vale, pero si porque, bueno, é o que se viña facendo habitualmente. Sí. Bueno, pero unha emenda do contido. É o que pongo o regulamento orgánico. En todo caso, xa digo, se o que propón emenda despois é unha transacción entre o grupo proponente e o que propón emenda, pois sí se pode recolher por escrito. Creo que ese sempre se fixo así, non? Non? Seguimos. Por Galeán? Non temos máis que decir. Non creo que a situación sexa tan bonita como se nos pinta, pero realmente o que sí é certo, e aquí estamos a vivir, ben o acaba de decir a concelleira, vivimos esa situación, ese problema, e ademais ese problema que pode ter implicacións e consecuencias no futuro de encarecer aínda máis o curso da administración local cos poucos cartos que despois se entregan a esas administracións para facer frente aos servicios sociais que ten que contemplar e a todas as súas atribucións, incluso cubrindo os ocos que o Goberno Central nin dá os cartos, ni siquiera cubre tampouco esos servicios. Por lo tanto, insistir unha vez máis en que é un despropósito mal feito que se está tapando unha ferida grande con tiritas pequerrechas e que para nós os acordos que aquí se presentan son totalmente asumibles. O goberno? O Partido Popular? Procedemos a votación, entonces, votos a favor da moción? Votos en contra? Perdón, primeramente sí. Primeiro votamos a votación da emenda, votos a favor da inclusión da emenda, votos en contra, abstencións, algo para que votar, non? Abstención. Ben, pasamos a votar a moción con a emenda incorporada, votos a favor, votos en contra, con 5 votos en contra. Pasamos ao segundo punto do día, que é unha moción do Partido Popular para proceder á reparación das deficiencias que presentan as instalacións deportivas municipais. Ten a palabra o señor Dieste. Ben, o noso concello conta con varias instalacións deportivas, 2 pabillóns, un campo de herba artificial, unha piscina, un estadio deportivo e varias pistas no rural. Ao longo destes anos medrou o número de clubes e asociacións que se dedican a fomentar diferentes actividades. Froito deste aumento é a xestión e o compromiso co deporte do Partido Popular, implementáronse e melloraron as distintas instalacións deportivas. Un novo campo de herba artificial, pistas deportivas en Raquel Soler, Angustia, en San Isidro, pistas de tenis en Melencia,
vestiarios, oficinas, embarcadoiro e o foso de remo no edificio de usos náuticos, pintada e homologación das pistas de atletismo. Na actualidade, pois varias instalacións deportivas presentan numerosas deficiencias que dificultan a súa actividade, o que provoca que, en ocasións, ditas actividades teñan que ser suspendidas ou se trasladen a outros concellos. Algúnas destas instalacións que se encontran en mal estado, pois relatamos a continuación. No Estadio da Alta, pois en febreiro do 2016, fai un ano, un temporal rompe 4 tellas da coberta das gradas e un ano despois, pois, non foron capaces nin de repoñelas. No inverno do 2015, debido aos movimentos de maquinaria no Concello, a entrada do Estadio da Alta convirteuse nunha lameira, non? Pois hoxe ainda sigue sendo igual. Nas mesmas fechas, pois no 2015, utilizase o Estadio da Alta como garaxe de maquinaria pesada, como excavadores, tractores, máquinas de limpeza de playa, pois ainda seguimos casi 2 anos despois, seguimos igual. A principios do 2016, pois concedeuse unha achega para colocar rede no mesmo estadio e hoxe, pois, a rede ainda está sin colocar. Nas pistas polideportivas do Castelo, as canastas atópanse en mal estado de conservación cun dos aros medio roto, o que dificulta a actividade deportiva. Na pista de San Isidro, unha das canastas está dobrada e as porterías en avanzado estado de deterioro. Nas pistas de Lamas e Andrés, a rede, pois a perimetral, a que cerra, volve a estar outra vez rota. No pabillón da Tomada e de Venecia, pois as goteiras e falta de limpeza son evidentes, tanto nas pistas como nos vestuarios. Esta pequena relación de deficiencias deixa en clara a deixadez deste equipo de goberno para a conservación e mantenimento das instalacións deportivas, das cales xa recibiron queixas en varias ocasións sen dar cumpridas respostas ás mesmas. Por todo elo, pois o Partido Popular propón ao Pleno da Corporación os seguintes acordos. O Goberno do Concello da Póvoa do Caramiñal procederá de forma inmediata a realizar as actuacións necesarias para que o Estadio da Alta e todas as instalacións deportivas recuperen a función para a que foron feitas, a práctica deportiva. Proceder de inmediato ao pago das achegas aos clubs deportivos do ano 2015 e 2016 e dotar as instalacións deportivas do personal necesario para realizar actividades de control mentres estas estean abertas para os usuarios. Acordo socialista. Bueno, é certo que o patrimonio municipal, entre todos o temos que coidar e ten que estar para os usuarios debidamente coidado, pero, bueno, todas estas cousas que vostedes poñen aquí, cantas e cantas veces se lle recriminaron outros plenos na legislatura anterior, sea Lamas e Andrés, sean as pistas do Castelo, sea o Campo da Alta. É certo que hai que coidar, ou teñen que coidar calquer equipo de goberno que goberne este Concello, pero, bueno, a mellor unha culpa tamén era bo reconocelo, toda vez a que se presentaron mocións nas mesmas condicións cando vostedes estaban con unha maioría absoluta e que, bueno, ao mellor nos decían que nos decíamos que era mentira, que ao final nós o único facíamos a transmitir o que incluso veciños pois nos decían. Non obstante, a ver, eu voulle votar a favor, pero porque as cousas hai nas que coidar debidamente, pero o patrimonio é de todos e os rapaces ou, bueno, a xente que practique deporte ten que ter as instalacións a mellor forma posible. Pero, bueno, antes tamén pasaba. Daniel. Sí, boa noite novamente. Efectivamente, os acordos que se solicitan aquí para a votación é que o Concello da Póvoa procederá de forma inmediata a realizar as actuacións necesarias para que o Estadio da Alta e todas as instalacións deportivas se podan desenvolver a práctica deportiva. É evidente que isto habrá que votar a favor, que se podan, efectivamente, as instalacións deportivas se podan facer a práctica deportiva. Un segundo punto que di proceder de inmediato ao pago das achegas aos clubs deportivos do ano 2015-2016. Recordar que o BNG xa trouxo esta preocupación recentemente, creo que fai 2 meses ou bueno, non sei, fai pouco, esta iniciativa tamén e, por tanto, e despois isto de dotar as instalacións deportivas do persoal necesario para realizar actividades de control mentre estén abertas para os usuarios, está ben, sería ideal. Tamén sería ideal que, efectivamente,
quen propón esta moción durante o tempo que foi concelleiro de Deportes, pois que tamén se preocupara de que eso fora así cando exerceu esta responsabilidade. Dende logo, a nos parece que son propostas sensatas e vamos votar a favor, pero recordar, como tamén acaba de facer a concelleira do PSOE, que isto que propón é curioso que quen o propón non fora capaz de desenvolverlo cando tiña a súa responsabilidade. O Goberno ten a voz a Concelleiro de Deportes. Bueno, vou a empezar por o uso de instalacións deportivas para que recuperen a súa función. Vale. Ali, como todos sabemos, hai gardados unha maquinaria da Brigada de Obras. Está na entrada e se procura que non perxudique demasiado o entorno. É inevitable que este ali porque, como todos sabemos, cando se fixo a actuación nas Unqueiras, se botou abaixo a vella depuradora onde había unha batalla campal ali, unha desfeita ali dentro de porquería e de chatarra que se acumulou durante anos e era para fotografiar, pero éramos seres inocentes aínda ao respecto e non facíamos fotos das desfeitas que ali había. De anos de desidia e de desinterés. O goberno pasado sabía perfectamente que ese espazo se iba a botar abaixo e que este pobo iba a quedar sin un lugar para que a brigada gardase a maquinaria, para que gardase todas as cousas que son moitísimas e que actualmente están repartidas en algunha instalación municipal. E, claro, é verdade que hai maquinaria grande, maquinaria pesada que ten que estar no campo da alta porque non quedou outra. Porque o goberno anterior non foi previsor e non se ocupou sabendo que a actuación das Unqueiras era inminente e que a vella depuradora se iba a botar abaixo, de que este concello tuvera un lugar para que a brigada gardase todas as súas cousas. Entón, ten que estar ali sí ou sí, porque senón teria que estar na rúa. E non vamos a deixar as cousas na rúa, verdad? Mellor que estén guardadas en algún espacio municipal. De todos os xeitos, queremos, canto antes, liberar este espazo e ter unhas instalacións axeitadas para a brigada, para a maquinaria e para todo. Por lo cual, hai unha subvención solicitada para facer unha nave e ir preparando un espazo para todo isto. Bueno, respecto do pago ás achegas aos clubs deportivos, a nós tamén nos doe que os clubs deportivos e outras entidades estén esperando polos cartos que tanta falta lle fan. A ver, aquí tratouse este tema e eu me vexo na obriga de volver a repetir os mismos razonamentos. Creo que non se lle pode pedir máis a un interventor que ven 2 tardes á semana e que está facendo todo o que pode para sacar adiante todas as cuestións económicas que ten o concello. Isto non o facemos nós, é un traballo que non fan os políticos, é un traballo que fan os técnicos e temos que esperar pacientemente a que podan acometer esta tarefa porque teñen cousas moito máis urxentes, desgraciadamente, plazos que cumprir e cousas inevitables que facer. Tan pronto poda o equipo de intervención poñerse con isto, se poñerá. Pero polo momento non foi posible e é o único que podo decir porque é que repetir argumentos, pero vostedes se empeñan en unha vez tras outra de traer os mesmos argumentos aquí. E, bueno, por outro lado, hai unhas cuantas falsedades ou afirmacións pouco precisas, non? Cando se fala da limpeza das instalacións deportivas, é que me dá risa, porque os clubs deportivos nos felicitaron varias veces porque están contentísimos de como actualmente se leva o tema da limpeza nas instalacións deportivas. Pola sencilla razón de que a limpeza nas instalacións deportivas era casi inexistente nos campos de fútbol. Agora teñen un persoal que está ali
que forma parte do persoal de limpeza do Concello e que se dedican a limpar os vestiarios, os aseos e as instalacións. Entón, bueno, pois vostede pode afirmar o que queira, pero eu afirmo o contrario. E é que neste aspecto se mellorou moitísimo. E non só nos felicitaron en eso, tamén nos felicitaron en outras cousas, pois no interés que pusemos en abordar actuacións posibles nese momento con premura e con interés. Tamén falan aquí de dotar as instalacións deportivas de persoal necesario para realizar actividades de control mentres estas estén abertas aos usuarios. Bueno, pois mire, deberían haberlo pensado moito antes porque tiveron tempo de ter ese persoal e nunca o tuveron. Porque que eu saiba, cando chegamos nos polideportivos non había ninguén. E no campo de fútbol tampouco. Nos campos de fútbol había unha persoa que foi desplazada da brigada para hacer as labores de limpeza, de recollida de lixo e cousas así. Actualmente isto se está facendo igual, exactamente igual ou mellor, porque o fan os sardineiros e persoas da brigada, polo cual recibimos tamén felicitacións debido ao estado magnífico en que se encontra o campo de xogo do Estadio da Alta, que non recordan que estivera tan ben en moitísimos anos. E, bueno, pois é o que lle podo decir aos 3 puntos que vostede trae aquí, que o entorno da Alta, tanto por dentro como por fora, está mellor do que estaba. Por fora era un vertedoiro incontrolado e foi durante anos onde se botaban entullos, onde se botaban restos de poda, onde a maleza o cubría todo, onde as silveiras a cubrían todo. Vaya vostede a mirar como está agora. E o tellado, o famoso tellado, vale. Para subir a ese tellado fai falta ter valor, porque as vigas que o sosteñen, de un momento a outro, non sei que pode pasar. Por eso se meteu o seu arreglo no PAS e estamos pendientes de facer a actuación do PAS. Mentras non se arreglou a Uralita, pois foi por diversos motivos. Un a inseguridade de subir arriba e a necesidade de facer primeiro o arreglo das vigas. Logo veu este temporal, que, como vostede di, ocasionou goteiras, e que non ocasionou o temporal. Fai pouco que se estuvo dicindo aquí que debido ao temporal se querían xestionar axudas e non sei que. Pois sí, claro que sí. O temporal fixo dano no campo da Alta e fixo dano no polideportivo que tivo goteiras e foi a única vez en que unha actividade deportiva se desplazou da nosa vila a outro lugar porque era impracticable, porque estaba mollado o chan. E nada máis, pero é que a min todo isto me produce estupor e me parece de un cinismo fora de lugar, totalmente. Para aportar un poco do Partido Popular. Ben, como usted todo ben arreglado, tenemos os outros somos tontos e non temos ollos. Dixo que todo está moi ben, que felicitan os clubs, pois felicitarán a usted, porque a mí non é iso que me din. Nin o que poñen na prensa, nin o que sale por aí. Por favor, señor alcalde, usted non me interrumpín. Déxeme falar, se me parou antes, déxeme falar, se é tan amable. Se non, colla, vou me listo, paguen ustedes e paguen que lle hagan. Que, vamos a ver, cando estábamos nos que había problemas, por supuesto, e arreglábanse. E agora volve a ver, hai que volver a arreglar. Mas non se pode tardar un ano en arreglar dúas uralitas. Esas uralitas, mentre eu estuve de concejal, arregláronse 4 veces, pero non estuveron un ano a esperar para arreglalas. En 8 anos gastaronse 1,5 millón de euros en instalacións deportivas. E agora veñen ustedes que fan, non fixaron nada. E se nós estuéramos gobernando, na Alta, non habería ali un posto máquina, seguro. Ali habería, sabedes o que había ali? Un módulo de atletismo para que os rapaces pasan un deporte ao abrigo e non á chuvia. Pero ustedes non, usted colleron e levar unha máquina para ali que é máis fácil. Hai alternativas, se se quero, pasa que hai que traballar, hai que ter voluntad, e non convertir, en vez dun goberno, parece un espertento que hai aquí montado neste pueblo. En canto, depois xa, na outra intervención, xa dixirei. Por lo socialista, por lo general. Sí, simplemente unha cuestión así, non queríamos entrar no
no debate dunha moción que non é nosa, pero, bueno, cando a concelleira comentou o tema do PAS, a respecto da tal, pois aproveitamos para preguntar, efectivamente, por que ainda non é unha dúbida que temos, non? Porque ainda obras que estaban xa do POS e do PAS do ano pasado ainda non quero dicir, aproveitando que o nomeo, porque non se executaba, non? Si nos pode contestar, vamos. Pois polo mesmo motivo que mencionou antes, por falta de traballo, demasiado traballo en Secretaría de Intervención, e estamos pendentes de sacarlas. Van a salir prácticamente todas de aquí a xuño, todas as que están pendentes. De todas formas, a obra do PAS non chega para reparar as gradas. Agora mesmo hai un técnico que está avaliando unha situación de desleixo de moitísimos anos, onde está caendo a cachos o formigón das vigas. Eso non é de 2 anos, nin de 5, que é de bastante máis. E era... Como que mentira? Pero como que mentira? Como vai ser mentira? Eu estiven ali, señor Riestre. Eu non sei se estuvo vostede, pero estive ali co técnico, estive mirando e estive explicando como o formigón reventou por o óxido que se produxo no seu eixo, que chegou, reventou, e ora é unha reparación que non se fai tan facilmente o proxecto, porque hai que variar cada viga, hai que saber o que hai que repicar exactamente cada viga e como hai que repoñelas. E ese desleixo ven de moitísimo tempo atrás. E, por tanto, hai que facer unha actuación. Non quisemos metela no PAS porque a consideramos urxente e esperamos poder metela cos orzamentos, no PAS, perdón, no POS, no plan único, e esperamos poder metela nos orzamentos municipales, para que sexa máis rápida e máis efectiva. Pero ese desleixo ven de moitísimo tempo atrás, por suposto. Ten a palabra a concelleira. Ben, aquí lendo tamén a moción, resulta que enumeran pois todas as instalacións deportivas que temos. Faltaría máis. En todos estes anos, todos os povos da comarca fixeron instalacións deportivas e teñen de todo. Nós temos, pois, o normal. Digo eu que en 16 anos de goberno algo habería que facer, pero non así ben mantidos e ben coidados. Por eso nos encontramos con unha situación de necesidades en todos os aspectos das instalacións deportivas. Efectivamente, teñen moitísimas necesidades e non se van a facer dun momento para outro porque iso é imposible. Porque os recursos son os que son. E o personal tamén. Ten a palabra, silencio. Eu non lle pido que fagan todas de un por outro, pero de un ano por outro, dúas tellas sin poñer, como iso moito máis, eu non o vexo. Aquí aprobouse facer unha prova de atletismo, nin xeito como se vai facer, con aquilo ali, é imposible. É que cando queiran facelo xa van a estar as pistas que xa perderon a homologación, por deixadez, por abandono. É que me imagino que ni siquiera van por as instalacións deportivas. Ustedes son os que están gobernando, levan 2 anos gobernando, e viñe de caer a cara de vergonza como está todo. Non só nas instalacións deportivas, en todo, en todo. Así non é como quedaron ben. Non, quedaron ben. Quedaron ben funcionando, Sí. O que pasa é que é moi fácil. Non, veña. Como cortarme, xa está. O porta do museo cerrada, perder 7.000 euros de subvención e tal, e 30.000 que subvencionaron. Eso sí que é mentira, señor Riestre. Os 7.000 euros de subvención non se van a perder. É certo que non se contratou un técnico, pero 7.000 euros se van a justificar co salario do director do museo. Non vamos a perder a subvención. E outra cousa, direi, o módulo, sabe canto costa o módulo da arte? Supoño que sabrán. Costa casi exactamente o mismo que nos deixaron de debe do ano pasado. Podíamos terlo feito se nos deixaran ese recoñecemento do judicial de crédito que tivemos que facer de 220.000 euros. Xa casi estaba feito o módulo de atletismo. Eu non acabei de falar por todo usted. Creo que teño direito a terminar. Non, pois entón céntrese na moción e non fale do técnico do museo nin se está aberta a porta do museo, non. Céntrese nas instalacións deportivas. Estou centrando no tema. Vale. O módulo de atletismo, eu sei o que vale, porque ademais fixen eu o proxecto. Iso vostede. Sí. Eu, sendo concejal, encarguei o que non fixo, un técnico que eu fixo. Non fixen eu personalmente, pero diseñei no eu. E sei o que vale. E tamén sei porque había un compromiso da Xunta para facelo. O que pasa é que ustedes nin a Xunta van, non se preocupan de nada, todo lle dá igual. Están vivindo nos mundos felices. O asunto e vexe os informes que teñen sobre a mesa a veces os concelleiros sobre este goberno e quen goberna aquí. Eso sí que o vexo. Procedemos a votar a moción. Votos a favor? Votos en contra? Apróbase con 8 votos a favor, 8 votos a favor e 4 en contra. Hai un concello que non levantou a mano, 6 se abstén. Usted, señor. Non, el. O señor Castro non levantou a mano.
Non levantou a man, señor Castro. A partir de ahora que vou facer, como que diga así, parece ben. Faga o que lle parece oportuno, faga o que lle parece oportuno, pero que se note, hombre, claro, que queda para bloquear, evidentemente. Que se note que levanta más, solo lle pido eso, vale? Solo lle pido eso. Por primeira honesto, porque ayer non contabilizou ben que se faltarlle, o señor Ovilla tamén votou en contra. Se non miren ustedes... Bueno, increíble. Increíble no. Bueno, seguimos co pleno. Increíble no. Seguimos co pleno. Vale. 9 votos a favor y 4. Seguimos co pleno. Moción do Partido Popular. Non estou nervioso, pero é que non sei por que ten que facer vostedes o detalle de nunca levantar a man. Non sei por qué. Non sei por qué. Pasamos os... Me deixa así como pronto. Sí, siga. Creo que dirijo pleno. Efectivamente. Siga. Efectivamente, non ve vostede. Moción do Partido Popular sobre a promoción do turismo no noso concello. Ten a palabra o señor Durán. Bien, nosotros traemos una moción porque entendemos que aquello que es importante y que debe ser importante para nuestro municipio, por el entorno en el que estamos y la belleza que nos rodea, que es la promoción del turismo, no entendemos que no se está haciendo adecuadamente como se estaba haciendo y creemos que no se hace, incluso perdiendo cosas que teníamos, que nos da pues, reparo que las cosas ocurran. Es obvio, y solo por poner unos ejemplos, que oye, con el devenir del tiempo en esta legislatura se prenden las banderas azules, el estado de mantenimiento de ciertas instalaciones que ya sabe que nos van a decir que estaban y que no sé qué y que no sé cuánto, pero bueno, ustedes llevan gobernando casi 2 años y su responsabilidad es mantener las cosas. Creo que distintas pasarelas están como están, ya rotas, llenas de verdín, maleza, la casa marinera está llena de vegetación, el museo se habló antes por la moción que presentó el bloque, el mantenimiento y recuperación de distintos cruceros como el de Abuín, el tema de las Puentes de Astaras, todas mociones aprobadas anteriormente que también ustedes se comprometieron a cada 3 meses darnos un informe de todo lo que estaba pendiente y que nunca hemos visto. Y le falta sobre todo de implicación, como salió en fechas recientes, de nuestras fiestas tradicionales, que creo que es algo que debemos estar orgullosos y cuidar, como fue la fiesta de Nazareno, que por no hacer un trabajo de un expediente, pues oye, está ahí el tema medio pendiente. Creo que por eso nosotros lo que proponemos es que desde el Concello se le lleven a cabo todas las actuaciones necesarias encaminadas a recuperar y mantener todos los bienes que de propiedad municipal, históricos, etnográficos, arqueológicos, culturales y turísticos para recuperar la imagen de un pueblo turístico, disponer del personal necesario para mantener abierto al público el Museo de Valle Inclán, porque vamos que ustedes nos digan que no, bien, hoy el museo estaba cerrado, ayer estaba cerrado, pasado cerrado. Es una palabra de unos contra otros, pero, perdón, yo las veces que pasé estaba cerrado. A ver si me entendéis. Que alguien esté dentro, yo no discuto que alguien esté dentro, pero si las puertas del museo están cerradas en un museo público, pues está cerrado. Si tienen que tener más personal, yo sé cuáles son las dificultades, porque soy consciente de las dificultades de todo, pero oiga, creo que hay unos mínimos que debemos de cumplir. Si ustedes creen que no, oiga, es su historia. Es decir, yo aquí no vengo a mentir ni decir, es muy fácil, mañana que la gente vaya al museo y lo ve si está abierto, está cerrado, no es más disyuntiva que esas. Y disponer del personal necesario para que la oficina de turismo abra no solo en el verano, sino también en Semana Santa y Nadal, siendo conscientes que nos van a decir que cuando se gobernaba anteriormente, toda esta historia que nos hacían y tal y cual, pero bueno, yo entiendo que desde hace casi 2 años, como vuelvo a repetir, los que están gobernando por voluntad propia son ustedes, son responsables de lo que hay y lo que no hay, para lo bueno y para lo malo. Y creo que oye, lo que tienen que hacer es cuidar esas cosas. Nosotros al menos se lo recordamos por si esto es uno más de esos ejemplos de que no les da tiempo, de despiste y nada, de cara sobre todo a la época estival más importante, que es la primavera y verano, de la que, oye, por ventura hay muchos negocios y personas que viven de ello en nuestro municipio. A portavoz socialista. É que a verdad, xa máis ou menos ven dicindo o mismo da anterior. Eu me gustaría ter claridade en saber se o museo está aberto ou cerrado. Non teño nin idea se está aberto ou cerrado, porque non me quedou claro que uns din que sí e outros din que non. O normal é que este aberto, porque o personal ali había por lo menos 2 ou 3 personas para poder abrilo. Entonces non entendo como pode estar cerrado. Begoña, non está. Antes estaba Begoña, o director de... Estaba eu igualmente, porque sou posto en servicios sociais. Bueno, eu antes vía, ou creo que estaba ali, ou vía ir ali.
Entonces, solo está o director do museo? No museo, non hai nadie máis. Bueno, pois entonces espero Vale. Ben, o BNG, estando de acordo con algunhas cuestións do fondo, desde logo non está de acordo coa cuestión da forma. É dicir, o BNG, hoxe, nalgúnas mocións presentadas, en moitos outros plenos nas mocións presentadas, non solamente durante este mandato, senón tamén durante mandatos anteriores do goberno do Partido Popular, como dicía o BNG, sempre defendeu, defende e defenderá a recuperación e o mantemento dos bens de propiedade municipal, tanto históricos como etnográficos, como arqueolóxicos, como culturais e turísticos. Insisto, xa neste pleno tratamos ese tema. Pero nós creemos que hai que mantelos, hai que recuperarlos, os que non se manteñen, hai que manter os que están recuperados, e hai que coidar todo este patrimonio porque é unha riqueza da nosa vila. Non porque fagan bonito e para recuperar a imaxe de pobo turístico. Compre facer iso porque é o noso patrimonio, o patrimonio de todos os veciños e veciñas da Pobra do Caramiñal. Ademais, evidentemente, que pode servir para atraer turismo e, desde logo, que o turismo pode ser unha fonte de ingresos interesante e importante para este concello, para os negocios deste concello e para levantar ese decaemento que sufre este concello. Iso é indubidable. Desde logo que tamén é necesario manter aberto o Museo Valle Inclán e que estea funcionando ben, e desde logo que é necesario dispor do persoal necesario para a Oficina de Turismo, que, por certo, foi unha moción que ten presentado o BNG en mandatos anteriores do Partido Popular, precisamente reivindicando isto, que a Casa Mariñeira, a Oficina de Turismo, estivese aberta non solamente na temporada de verán, senón noutras datas, como a Semana Santa e o Nadal. Ademais de que pode haber outras cuestións relacionadas co turismo, a nos parece fundamental, e por iso imos votar a favor desta moción, que se manteña o noso patrimonio. E como neso vimos traballando desde moito tempo, pois seguiremos facendo. En canto ao persoal que atende o museo, se non atende o museo, se son de servizos sociais de aquí ou de alá, pois tamén nos gustaría saber que pasa coa RPT famosa, non? Que hai moito tempo que non sabemos nada dela e aí deberían de estar regulados todos os postos de traballo do concello e así saberíamos, por fin, de que persoal dispón o concello e onde ten que estar cada un. Pero tampouco non sabemos nada dese tema. Ten a palabra por do goberno. Bueno, empezamos entonces falando do museo. O museo solamente ten un traballador. O goberno do Partido Popular, que gobernou na Pobra durante 16 anos, decidiu, nun momento dado, que o museo necesitaba un director. Eu non vou cuestionar a necesidade dun director no museo, evidentemente, de Valle Inclán, pero a realidade é que non se dotou o museo de ningunha persoa máis para traballar pois ali. Non existe unha persoa nin na recepción, nin que teña como as súas funcións estar no Museo Valle Inclán. Non existiu durante todos estes anos. Había un apaño irregular, totalmente irregular, dunha persoa que tiña que estar cubrindo un posto de servicios sociais e, de feito, o seu posto de traballo tiña unha subvención de servicios sociais que traballaba irregularmente no museo. Esa é unha realidade que ao chegar aquí a gobernar, vas analizando as situacións e nos vimos obligados, ademais, cunha necesidade en servicios sociales importante de que se levara a cabo o traballo polo personal que necesita. Claro, temos un museo que ten solamente unha persoa contratada, un funcionario. Por outro lado, temos unha lei que tamén é a lei do Partido Popular no Estado, que impide contratar. Non, os concellos, creo que todos o sabemos, non podemos contratar persoal porque non podemos aumentar a masa salarial. Polo tanto, nos vemos obligados, na maioría dos casos, a contratar a servicios de empresas e non poder contratar persoal directamente. É certo
que debido ás subvencións pois é posible contratar algún persoal durante determinados meses. Se a subvención é de 10.000 euros ou de 8.000 euros, bueno, para onde che dea a subvención, porque iso non implica subir a masa salarial. Esta é a realidade na que viven os concellos de Galicia e de España, pois debido a unha lei que nos estrangula e que fai que os nosos servicios sexan deficientes. É importante falar destas cousas, porque é moi importante que todos saibamos como afectan a cidadanía e os veciños e o desenvolvemento das vilas estas leis que sonan moito, pero que realmente logo pois non somos quen de entender como nos afectan e nos afectan moito e a todos. Ben, por que non se contratou unha persoa pois coa subvención? Vamos a ver, a subvención xustifícase coa plaza do director do museo, porque xustificando a subvención coa plaza do director do museo aumentamos os cartos que recibimos. Si xustificamos a subvención cun técnico, a cuantía que se nos otorga é menor que se o facemos con personal con maior titulación, como é o caso do director do museo. Polo tanto, esperamos que a Deputación nos ingrese 13.500 euros en base pois a esa xustificación que hai que xustificar antes de abril. Por iso lle decíamos, señor Dieste, que non íbamos perder a subvención. Por outro lado, non é certo que non houbera xente no museo. Desde, creo que o 17 de xullo ata, bueno, durante bastantes meses, ahora mesmo non me acordo hasta que momento, se foi novembro, non me acordo, a persoa que estaba contratado de bibliotecario facía tamén apoios no Museo Valle Inclán, polo tanto tamén se estaba abrindo con ese persoal. E a persoa que estaba nos servicios sociais estuvo aumentando, bueno, seguiu traballando un pouco máis no verán para apoiar ao museo. No momento en que estas persoas deixan de traballar ali, a técnica, unha das técnicas de turismo que estaba contratada na oficina de turismo pasa ao museo e trasládase para o museo a oficina de turismo. E a oficina de turismo ten un cartel que pon trasladada ao Museo Valle Inclán, que desgraciadamente alguén retirou, pero que esa é o obxectivo, manter a oficina de turismo aberta no Museo Valle Inclán intentando, pois, optimizar recursos persoais. Ahora mismo, esa persoa rematou o contrato, pois traballou hasta principios de xaneiro e agora a técnica que estaba, que por unha bolsa de emprego que se fixo pois tendo en conta todos a igualdade de oportunidades para todos, que, por certo, foi a primeira bolsa que fixemos aquí, e aquí non sabían moi ben como se facía, algo que nos sorprendeu moitísimo. Nos sorprendeu moitísimo que non se tiveran feitos bolsas de empleo, que ainda así houve algún erro, pero que non se tiveran feito bolsas de empleo dese tipo, non? Onde realmente se tivera en conta a igualdade de oportunidades a todo o mundo. Bueno, pois, o digo porque vamos, non me consta, o digo porque non sabían como facer. Ben, pois esa persoa estuvo contratada hasta xaneiro e despois, no momento en que o director do museo colleu vacacións, volveuse a contratar. O interventor non xa quisemos contratala hasta setembro, para que fixera o apoio ao museo e ao mesmo tempo ter aberta a oficina de turismo durante estes meses, bueno, antes de verán, antes de verán no museo e despois na oficina. Pero o interventor todavía dixo que tiña que asegurarse de que o podíamos facer totalmente legalmente e estamos esperando a súa resolución. Por lo tanto, non é certo que non tiveramos a oficina de turismo aberta, nin é certo que non tiveramos persoal no museo. Bueno, foi o que se estivo dicendo aquí. Estuvo aberto a oficina hasta no Nadal, igualmente que o museo.
pode ser que ahora mismo, dada esta situación, e aínda que hai persoal dentro do museo, porque o director do museo ten que estar traballando, xa que xa disfrutou das súas vacacións, ao mellor ten a porta cerrada, non o sei. Porque non fui mirar, como saben, pois non sei se esta mañán estaba cerrada, pero sí sabemos que o director do museo está traballando dentro do museo todos os días. Vale? Esta é a situación que hai. Creo que poden criticar todo o que queiran, pero son datos totalmente objetivos, que creo que se van preguntar pois aos técnicos, lle aclararán que é así. Levamos moito tempo intentando conseguir persoal o máis fixo posible. Incluso, falando de aumentar a xornada laboral de algunha persoa que traballa neste concello, coa idea de poder complementar horas ali e poder ter máis servizo. Pero, señores e señoras, teñamos en conta todos que a lei do Estado nos impide a contratación. E son cousas que, ao mellor, deberíamos, os que estamos en partidos políticos como o Partido Popular, pois presionar para que cambien, porque afectan moitísimo a vida e os servizos e o desenvolvemento económico das vidas. Con respecto a que pasa ao desinterese polo sector turístico, non sei, desinterés do goberno polo turismo na Pobra e por... Eu, a verdade, eu entendo que teña que facer a oposición, eu entendo. Entendo perfectamente cal é a labor da oposición e tamén a idea de que hai que minar o goberno. Desde logo que o temos claro e o asumimos con bastante tranquilidade, pero ás veces exagerase moito. Mire, tivemos unha brigada contra incendios que ademais se contratou este ano, que non se contratou en anos anteriores, e é certo que usted non estuvo noutros gobernos, pero ten, dos 5 que están aí, 3 persoas estiveron moitos anos gobernando este pobo. Non é usted solo, son 5, polo tanto, son conscientes da realidade, non é algo que nos esteamos, que se sea unha sorpresa. Bueno, pois, a Brigada contra Incendios estuvo limpando de Abella a Miserela, o Alto de San Xoán, Mirador da Curota, estuvo facendo realmente kilómetros de limpeza no que é os sendeiros. Señor Dieste, asegúrolle que sí, eu non fun detrás deles. Eu sí. Bueno, pois entonces sería que non fixeron o seu traballo. Sería que non fixeron, usted está dicindo aquí que non fixeron o seu traballo. O traballo supervisou o distrito, por lo tanto, si está feito. Entonces, usted de verdade pon en cuestión o traballo de moita xente. Pois eso foi pagado polo Concello da Pobra do Caramiñal. Por lo tanto, e tiveron que facer ese traballo. Con respecto ao cuidado, é certo, ahora mismo, xa antes o alcalde dixo, vamos a levar a cabo todas as obras de accesibilidade, duchas en cabío, pasarelas de madeira, areos, raposiños, temos varias accesibilidades a distintas praias proyectadas para antes do verán. Evidentemente, para os de aquí e para os que veñen, para que todas as praias estean nas mellores condicións. Contratar un carpinteiro a través do PEL, que a través do PEL podemos decidimos contratar carpinteiro para que leve a cabo todas as obras das varandas dos paseos marítimos. Por certo, a escaleira da Casa Mariñeira, que estaba rota cando chegamos cunha grieta, ustedes saberán, porque pediran unha subvención para eso, e non se fixera, está arreglada. Hai agora mesmo no tellado do museo? Pois vais a limpar, eso non é o máis preocupante. Non hai ninguna goteira, nin ningún problema, non, perdón, na Casa Mariñeira. Con respecto a que se estaba facendo hasta agora o sector turístico, miren, había 0 euros nos presupostos. Esa é a realidade, eran 0 euros. Ese é o que había. Evidentemente, pois algo máis nestes últimos orzamentos se puxo para turismo e, de feito, pois temos todos no móvil se queremos unha aplicación turística. Ahora mismo estamos... Vamos, perdón. Sigue despois a segunda intervención, porque a non ser que si queren que siga, me deixo. Non quero, quería explicar un pouco, porque... Como lle fixeron varias preguntas, permitín que se estendera un pouco máis, pero... hai unha segunda ronda. Por tanto, ten a palabra o Partido Popular. Bien, yo creo que
todo está muy bien, pero la realidad es que el museo no tiene personal. A mí entiendo sus explicaciones, entiendo la ley Montoro, pero la ley Montoro no es de ayer, ni de hace 6 meses, ni hace 1 año, ni hace 2 años. ¿Desde cuándo es? Y todos hemos visto lo que hay y lo que tiene. Tiene su objetivo que podemos compartir o no y podemos ser conscientes o no de las dificultades que atraviesa o que acarrea en ciertos momentos y puntuales. Pero es una realidad. Pero lo que sí es cierto es que el museo estuvo abierto todos los días hasta hace 20 días. Por lo que sea, yo no sé si el director está dentro, si está a la puerta. Yo lo que sí sé es que la puerta está cerrada, porque paso por ahí casi todos los días. No voy a hacer una afirmación si no estuviera, no iba a decir que el museo está cerrado si lo hubiera abierto todos los días, que no soy en ese sentido. Creo que la justificación de Montoro es la que es. Las circunstancias de trabajo son las que son, las reglas de juego son las que son. Nos gustarán o no nos gustarán, pero a todos les ha tocado sufrirla, a unos antes, otros después. Pero la realidad es que el museo está cerrado. ¿Que tiene sus dificultades? No lo dudo. ¿Que tienen ustedes buena voluntad? Me lo presupongo. Pero la realidad es que no está abierto. Creo que el mantenimiento es el que es. Es obvio ver las pasarelas, tal. Soy consciente que cuesta trabajo mantenerlas, que es una envergadura tal, como todas las infraestructuras municipales, que es todo difícil. Yo no digo que sea fácil, pero sí que nosotros lo que nos hacemos eco y reflejo de una realidad, que es obvia. Ustedes están gobernando, son ustedes los que tienen que arreglarlo. Nosotros somos oposición, como usted bien dice, y nuestra labor es decir lo que no hacen bien. Nada más. Y cuando hacen algo muy bien, tampoco tendremos ninguna duda en reconocérselo. El problema es que probablemente no hacen, que muy poquitas cosas las hacen bien para que podamos reconocerles lo que hacen. Pero es la realidad. Y en cuanto a la casa marinera, miren, si usted no le da importancia y que esté como usted, a nosotros nos importa, porque creo que es una imagen que damos de nuestro municipio. En cuanto al presupuesto, pues no sé si es realidad, probablemente cuando ustedes entraron al presupuesto estaba agotado en ciertas partidas, pero también es cierto que ustedes han tenido todo el presupuesto del año pasado para disponer como ustedes quieren el de este año. Y la realidad es la que es. Yo no lo estoy hablando de hace 5 años, lo estoy hablando de 1 año y medio para aquí, desde que ustedes voluntariamente son gobierno. Y creo que me habla usted del tema de turismo, que no tienen dinero, pero lo que sí es cierto es que esa aplicación que ustedes han desarrollado para el teléfono móvil fue gracias a una subvención conseguida por la anterior corporación del Partido Popular y que no era quizás para ese objetivo, sino que era para otro y ustedes lo aprovecharon para eso, con su criterio, que es, tienen ustedes la libertad de decidir una vez que están gobernando. Pero creo que las cosas son como son. La realidad es la que es. No hemos presentado el informe de Nazareno porque, oye, no era obligatorio, según parece, pero creo que es importante hacerlo porque creo que las cosas, aunque no sea necesario e imperativo hacerlo a veces por defender lo que tenemos que defender, es importante. Y creo que el turismo es algo en lo que creo que todos coincidimos que en nuestro municipio, fuera de que el calificativo de bonito, importante mantener las instalaciones y recuperar temas arqueológicos, etnográficos y todo esto, es importante hacerlo. Y la realidad es que no se hace. O no se hace, a nuestro entender, con el énfasis y el interés que debía hacerse. Y por eso es el motivo de la moción. Si ustedes creen que lo hacen perfectamente, la realidad es la que es. ¿El Partido Socialista? ¿Problema? Sí, bueno, eu preguntaba antes pola RPT, non se me contestou, e quería, bueno, comentar tamén unha cousa con respecto ao cuestión do persoal necesario para o Museo Valle Inclán e tamén para a Oficina de Turismo. Desde o Benega pensamos que un museo debe de estar aberto as fins de semana, non por cuestións de turismo, sino incluso por cuestións de viaxes culturais e de moitas cousas. Os museos do mundo pechan os luns, abren todos os días da semana e pechan os luns. Nos parece importante que estivese aberto as fins de semana e tamén nos parece que sería desexable que a Oficina de Turismo abrise as fins de semana. Desde logo que a Lei Montoro non permite a contratación de persoal, todos sabemos como é iso, pero existen moitas maneiras ou outras posibilidades ao mellor de ter aberto o museo, como pode ser un voluntariado cultural ou explorar outras posibilidades para ter esa oferta para facer esa oferta o máis ampla posible. Para facer un voluntariado cultural sempre ten que haber unha persoa ali. Ti non podes deixar un ben, máis un ben deste tipo, non o podes deixar simplemente un voluntario. É necesario que sempre o voluntariado nunca sustituye un traballador, apoia, pero non sustituye.
Entonces, eso, de feito, é que o valoramos, o comento, porque o valoramos, nós estamos totalmente de acordo de que o museo tiña que estar aberto tamén os domingos, está os sábados, estamos totalmente de acordo que tiña que estar aberto os domingos, e ese é unha dos nosos obxectivos. E aquí parece que hai concelleiros que se pasan por, non sei, que comentan que a lei Montón non importa e tal, pois fala usted co interventor. Que aquí as cousas, hombre, se fan de calquera maneira e aquí non pasa nada, pero nos intentamos facer todo pola lei. Porque é imprescindible cando se está gobernando, sobre todo ter claro que vas facer as cousas sempre conforme a lei. Porque ao final é o que levas, a honestidade, nunca facer nada ou intentalo, polo menos conscientemente, que non debas facer porque a lei che impide, non? E iso, pois, nos impide, intentamos organizalo como podemos, pero desgraciadamente non é tan fácil, é o nos obriga, e estamos niso. De todas formas, antes me cortou o altarle, quería comentar que sí temos invertido moito en turismo, desde a propia aplicación, as rutas de senderismo, unha aplicación que vai salir agora que é a aplicación do Museo Valle Inclán e da ruta cultural de Valle Inclán. E acabamos de solicitar unha subvención para a sinalización turística de todo o que é a ruta, bueno, da subida hasta Aldea Bella, tamén cartelería para señais para as praias e 3 rutas, bueno, unha ruta de cruceiros en coche e 2 a pé. Polo tanto, coa súa aplicación de móvil correspondente, coa idea de que a través de lectores de códigos QR, cada persoa que pase pola ruta do cruceiro coñeza e teña información de todo o que significan os cruceiros para a nosa vila e cada un deles, como é o mismo coa aplicación do museo. Tamén invertimos en folletos para a oficina de turismo, que había moi poucos e moi antigos, o Rueiro, hai folletos con rueiros, os mapas de senderismo, bueno, realmente hai unha inversión respetable en todo o que é o desenvolvemento turístico da nosa vila. Insuficiente, seguro. Que hai que seguir traballando, seguro. Perfectos, desde logo que non, pero tampouco tan imperfectos como está pretendendo aquí. Hai moito traballo detrás de moita xente. Bien, yo no dudo que haya mucho trabajo y que haya mucha voluntad. Le dije antes que se lo presuponía, a ver si me entiende, pero también digo que no ponga en mi boca lo que yo no he dicho. Yo no he dicho que estoy contento con la ley Montoya, yo solo digo que son unas reglas de juego que hay que jugar todos, en todos los momentos. No es solo una desgracia o una circunstancia que les haya ocurrido a ustedes, sino que esto es de siempre. Y la realidad, bueno, desde que se aprobó hace 6 años, es decir, vamos a ver, pero no es una cosa que les haya tocado a ustedes por el Espíritu Santo, sino es una realidad, igual que, oye, el museo funcionó siempre, las instalaciones están siempre ahí, ahora podemos discrepar de si está abierto o está cerrado, yo le digo que está cerrado, usted me dice que está abierto, es tan obvio como ir allí mañana, no pasa nada. Si no, perdone, yo le he dejado hablar, si no me importa, si me entiende, creo que es una cosa que es obvia, porque al final hablamos de lo que hablamos, que es una realidad. Yo entiendo que hay cosas que no les gusta y hay cosas que entiendo que ustedes ponen buena voluntad, pero no quieren, es decir, yo entiendo todo eso, pero sí que creo que nuestro municipio, uno de sus potenciales más importantes que tiene es el turismo y no estamos haciendo lo que se debe para fomentarlo. No lo estamos haciendo porque no mantenemos ni lo que tenemos, que es la desgracia que ocurre en otras facetas de nuestro municipio, ya no solo el turismo. Y si ni siquiera hacemos mantener lo que tenemos, que con mucho trabajo, mucho esfuerzo nos costó mucho tiempo, pues oye, esto es lo que hay. Y bueno, dejámoslo porque si no... O Concello de Abuín tiene un mantenimiento perfecto. Mire, siempre se acostumbra usted a hablar cuando no debe. Puede usted hablar cuando quiera, es cierto, pero creo que siempre hacer puntualizaciones que yo... ¿Alguna vez tiene que...? No, sí, alguna vez sí. A mí personalmente sí. No, 2, perdón. A ver si igual no contar. Esta es la primera. No, esta es la primera, perdón. Esta es la primera, pero porque yo es que no es que le deje, sino que yo le contesto a usted. Mire,
El crucero de Buin estaba en el suelo. Estaba en el suelo. Ustedes llevan 2 años, se ha aprobado una moción hace meses para restaurarlo y no se ha hecho nada. Yo entiendo, yo no niego la realidad, ¿se me entiende? Yo no voy a decir que todo estaba perfecto el día 30 de mayo. Es que no estaba perfecto. Pero todo lo que se ha conseguido, que mucho esfuerzo de mucha gente y muchos sacrificios, pues oiga, no está como al menos debía estar, que es mantenido. Nada más. Pasamos a votar a moción. Votos a favor da moción. Votos en contra. E aprobarse con 4 votos en contra e 9 a favor. Pasamos á última moción, que é unha moción do Partido Popular tamén, sobre o Plan Único da Diputación. Ten a palabra o concelleiro. Bien, para ser breves, la moción se trata básicamente de instar a la Diputación que garantice que el dinero que percibe el Concello de Pobro del Caramiñal pues siga siendo el mismo que sigue recibiendo por los distintos planes provinciales, que este año por la unificación pues no ha sido así. Lo que existe es que realmente la Diputación se comprometa a garantizar esos recursos que son siempre necesarios. Ten a palabra o Partido Socialista. Eu, con respecto ao que se me permite facer un inciso, é un detalle que me pasou este verán con respecto a rutas de senderismo que decía a voceira do goberno. En algúns sitios, como están as rutas de senderismo madrileño, porque paseaba con neto de 5 anos. Bueno, chegaron a un punto que intentaron seguir pola maleza que había. E o día siguiente dille, abuelo, vamos a la selva. O sea, o rapaz, o sea, de tan como están algunhas rutas de senderismo, a ver, é un rapaz pequeno. Estiveron 5 persoas desplazadas. Pois... 5 persoas, así que se unha ruta mide 23 km, Teresa, se unha ruta mide 23 km e outra 15, pero... Que? Sí, home, dixo, bueno, que foi un detalle, vale, un detalle que pasou, pasou este verán, que, bueno, que me fixo gracia por la contestación do rapaz. Bueno, me parece ben que pidan que este ano que se cumplan, que queiran os mismos casos que os de 2016, pero bueno, no 2014, no 2013 que gobernaron ustedes, teñen bastante, porque non piden esas achegas, porque son bastante inferiores. Entonces, porque no 2016 fueron 75 millóns, pero cando gobernaron ustedes eran 24 e 43. Entonces, o que están facendo é apoiando o goberno actual da Diputación. Por la distribución que fan dos fondos que non son con criterios objetivos, que se aceptan por todos os concellos con transparencia, porque esta iniciativa vai obrigar a Xunta a facer o mesmo, modificar o plantexamento de que se reparten os criterios, os fondos sin criterios objetivos e sin transparencia, como fai a Diputación de Ourense, non? O plan da Diputación da Coruña cambia o xeito de gobernar as Diputacións e a Xunta, sin ser clientelares, de un xeito democrático, transparente, onde o reparto dos fondos públicos non é unha moeda de cambio de favores políticos, ni se distribuían pola cor política, se xestionan como un dereito dos concellos a recibirlos e elimínanse as colas a pedir os alcaldes ao deputado de turno ou ao presidente da Diputación que hai do meu, non? O goberno, desde que goberna a Diputación, o Partido Socialista, a coalición do Partido Socialista e o LG, incrementaranse todas as transferencias de diñeiro aos concellos, agás as subvencións nominativas que caprichosamente otorgaba o presidente de turno do Partido Popular. Eu creo que con esta moción o que fan é recoñecer o goberno provincial actual, xa que non queren recibir a mesma cantidad no 2016 e non queren as que recibían no ano 2014-13, que era cando gobernaban vostedes. Digo que será por algo. Podría? Ben, efectivamente, no primeiro punto do acordo en que nesta moción se pide que a Diputación da Coruña garanta que o Concello da Pobra bueno, dice que
que garanta que o Concello da Pobra non verá reducido como mínimos os ingresos que percibiu o ano pasado. Efectivamente, o ano pasado xa viu aumentados os ingresos o Concello da Pobra grazas a que o Goberno da Deputación engadiu un plan novo, como é o PAS, e pasou o Concello da Pobra de recibir en torno aos 400.000 euros que recibía nos gobernos do PP a recibir máis de 500.000 euros. Iso por unha parte. Por outra parte, vostedes saben, porque esta mañá foi a pleno, que para o 2017 o plan único que vostedes denominan, a Pobra do Caramiñal recibiu 602.000 euros. Por lo tanto, xa se viu incrementado do ano pasado, pero se viu moito máis incrementado o que recibirían con gobernos do PP. Por outra parte, ademais, as propias bases do plan único contemplan no seu punto 2 que esta asignación se vai incrementar con novas achegas ao longo do exercicio 2007 con cargos aos remanentes que se poidan xerar, sendo previsible que se alcance a cifra de 100 millóns ao final do ano. Neste momento, no plan inicial, hai 79 millóns consignados para toda a provincia e é probable que se acabe nos 100 millóns. De feito, como sabe, porque tivemos un pleno esta mañán, había que engadir o que se denomina un plan complementario con 200.000 euros a maiores en previsión dese remanente que vai chegar ao Concello. En canto ao punto 2, que piden que a institución provincial se comprometa a incluir na partida orzamentaria co que arranca o plan único dos concellos os remanentes de tesourería que se vayan xerando ao longo do exercicio 2017, pois mire vostede, se se dedicaran todos os remanentes de tesourería a este plan único durante o exercicio 2017, peligrarían os 2.000 kilómetros de vías provinciais, peligrarían cartos destinados a outras áreas como servicios sociais, cultura, deportes, patrimonio, políticas de igualdade, normalización lingüística, promoción económica, turismo. Peligraría a asistencia técnica, informática, xurídica e económica que a Deputación presta aos concellos e peligraría tamén o apoio ao tecido asociativo que recibe subvencións por parte da Deputación. É dicir, os cartos da Deputación teñen que ter un reparto equitativo, teñen que favorecer a igualdade entre todos os concellos, pero teñen que manter tamén as vías e as liñas de subvencións a que está obrigada a Deputación. Iso por unha parte. Por outra parte, este plan único da Deputación ten moitas vantaxes porque mellora e simplifica as fórmulas de financiamento. En vez de presentar POS, PAI, PAS e 11 líneas de subvencións, é dicir, en vez de presentar 13 expedientes á Deputación, solamente hai que presentar un único expediente, o cal simplifica a xestión e libera de traballo aos funcionarios municipais. Segundo, afonda nunha reclamación histórica que é a autonomía local, porque ao convocarse un mes antes de que comece o exercicio permite aos concellos incluir nos seus orzamentos anuais esta asignación da Deputación para destinada aos gastos que o Concello considere. Terceiro, é un bo mecanismo para sanear as contas públicas nunha doble vertente, porque, por unha parte, permite, non solamente permite, sino que obriga a aqueles concellos que teñen un determinado nivel de débeda, obriga a estes concellos a sanear as súas contas cunha parte do importe que se asigna, pero, por outro lado, ademais, ao suprimir o 20% que era obrigado para o Concello, o suplemento, é dicir, unha obra que costaba 100.000 euros, a Deputación financiaba 80.000 e o Concello tiña que poñer os outros 20.000 obligatoriamente. Ben, iso desaparece. E iso supón un aforro de máis de 100.000 euros que non hai que gastar a maiores para este Concello. Pero o máis importante e o fundamental para nós, desde logo, é que este plan da Deputación se resolve en base a criterios obxectivos e iguais para todos os concellos, que son unha cota fixa, o esforzo fiscal, o número de parroquias, a poboación e a superficie.
e que termina, como decía a vocera do PSOE, e que termina con esa práctica tan deleznable e tan pouco democrática e tan clientelar como eran as denominadas subvencións nominativas. O que quere dicir ese nome é que o goberno do Partido Popular, en vez de distribuir equitativamente con criterios obxectivos a todos os concellos o financiamento da Deputación, o que facía era dar subvencións a dedo. Esos son as subvencións nominativas. Ben, no ano 2013, con un goberno do Partido Popular na Deputación, o nivel de subvencións nominativas, é dicir, a dedo, foi do 31%, que é unha barbaridade. No ano 2014 foi do 28%. E no ano 2015, grazas a que comezou a gobernar a Deputación, o PSOE e o BNG, esas subvencións nominativas diminuíron ata un 5,02% do orzamento. Pero voulle dicir máis, a última modificación de decreto que aprobou Diego Calvo antes de deixar a Deputación fixo o seguinte: investir 5.700.000 euros en subvencións nominativas, é dicir, a dedo. E estas subvencións nominativas, é dicir, a dedo, foron nun 95,85%, é dicir, nun 96% para concellos gobernados polo PP. Máis de 4,5 millóns de euros a concellos gobernados polo PP. 125.000 euros a concellos gobernados polo PSOE e 70.000 euros a concellos gobernados polo BNG. Estes 70.000 euros supoñen un 1,49% desa modificación de decreto. E asegúrolle, señor Durán, que os concellos gobernados polo BNG na provincia da Coruña no ano 2015 non eran 1,49% de 93, eran máis do 10%. Entón, acábanse con esas prácticas clientelares de distribuir os cartos da Deputación só entre os concellos do PP, perxudicando a concellos gobernados por outras forzas. É un plan que, ademais, aumenta os ingresos dos concellos, simplifica a xestión, axuda a terminar coa débeda, favorece a autonomía local e permite planificar e programar os orzamentos dos concellos con maior liberdade e con maior posibilidade de execución. É un modelo que, desde logo, deberían adoptar outras administracións, estamos seguros disso, e, desde logo, non lle vemos ningún sentido a esta moción que presenta, como non sexa unha cuestión de demagoxia, de pura e simple demagoxia. Ben, por parte do Goberno de nos Porre, no seu día fixemos unha valoración positiva do Plan Único do POS-Plus 2017, pois en base a varios dos argumentos que acaba de expoñer a señora concelleira e, sobre todo, en base á facilidade de xestionar os cartos propios, os orzamentos propios e non ter a unha serie de traballadores do Concello solicitando continuamente subvencións, justificándoas e entorpecendo, ao fin e ao cabo, o funcionamento da Administración. Realmente, en canto ao POS, PAS e PAI, realmente a xestión é prácticamente a mesma. Mientras que van xuntos no mesmo plan, o traballo é exactamente o mesmo porque requiren informes separados, os proxectos teñen que ser separados e o traballo é exactamente o mesmo, que a dificultade que hai que facelo todo xunto, pero, bueno, é un mal menor dentro dunha intención que, aparte, sabemos que a Diputación non pode conseguirlo de outra maneira por a propia lei Montoro, de novo, e que o remanente ten que ser finalmente sostil, etc. Unha serie de reglas que impiden xuntar, digamos, en unha partida única todo o que dá. Creo que os números que fixo non son exactos porque se esquecen do PAI e o PAI sumaba tamén o ano pasado e este diálogo vai dentro dos 602.000 euros. En todo caso, hai un compromiso da Diputación de se achega do plan complementario, no que nós non temos motivos algún para dubidar. O que obrigaba este Concello era unha cantidade mínima de 120.000 euros, era o que tínhamos que facer como mínimo, e puxemos 200.000, todos os concellos ponen de máis, porque tamén existe o compromiso de chegar a máis, non o sabemos. Esta moción, en todo caso, si ven adiantada, habrá que ver realmente canto chega co plan complementario e despois botar números. Nos non vamos a apoiar, non nos vamos a meter nos debates internos, de todas formas tamén habría que ir máis hacia atrás na historia e non é o Partido Popular único que practicou a política clientelar e denominativas dentro do goberno. Pero, bueno, aplaudo e aplaudimos e nos sentimos moi satisfeitos dese cambio de política radical e que conduce a cara a un reparto equitativo e xusto de gran parte, senón de todos os recursos que reparte
a administración da Deputación vai camiño do seu adelgazamento e a súa desaparición, que realmente é tamén o que nos Pobra temos valorado como positivo, porque non ten ningún sentido a súa existencia para nós desde o noso punto de vista, e hai outras maneiras de organizar a administración superior a municipal diferentes da Diputación. En todo caso, nos vamos a abster, non consideramos que sexa necesario apoiar esta moción, non consideramos que sexa imprescindible reclamarlle a Diputación que faga algo que teña o compromiso de facer. Ten a palabra o Partido Popular. Bien, nosotros lo que proponemos en la moción, que parece que no hay, lo vemos de distinta manera, es que realmente los ingresos de este año con respecto al año pasado son inferiores. Y lo único que queremos es que al menos se garantice un mínimo, que entendemos que después de haber puesto unos criterios objetivos que ya se pusieron en la época de Diego Calvo, realmente después ustedes los han modificado y cambiado, pero el criterio ya ha sido ese. Entendemos que la realidad es que nuestro concello este año recibe menos dinero a expensas de lo que ocurra después. Y lo único que queremos es que se garantice eso. A nivel de las nominativas y cómo se reparte el dinero, yo no voy a entrar en esa historia, no voy a entrar, no, tampoco no voy a escapar de ese tema, pero sí que le digo que es normal que los concellos del Partido Popular en su momento hayan llevado más dinero, porque la realidad geográfica es que hasta el 2015 la inmensa mayoría de los municipios y ayuntamientos de la provincia de La Coruña estaban gobernados por el Partido Popular. Es una realidad que es obvia. No sé si el porcentaje, yo no voy a discutir ni porcentajes del 10, del 3, eso no voy a entrar en esa historia porque es un dato que desconozco y hoy no voy a entrar en esa historia, pero es normal que si la mayoría de los gobiernos municipales están dirigidos por el Partido Popular, normal es que la mayoría de las subvenciones nominativas vayan al Partido Popular. Después que el porcentaje sea exacto o no, ecuánime tal, yo creo que al final las nominativas se basan más que en un reparto a lo mejor equitativo, en un reparto de proyectos. Y hay proyectos que nosotros no hubiéramos podido hacer la reparación o la transformación del Teatro Elma, porque no hubiéramos sido capaces de recibir el dinero que se recibió. Entonces, si nos podemos comparar con otros municipios de al lado, pues a lo mejor sí que hemos recibido más dinero, pero eso no deja de ser justo e injusto, porque hay a veces infraestructuras, como usted bien dice, de carreteras, que a veces hay que actuar en un sitio y en otro, y el reparto nunca va a ser equitativo y justo, porque a veces hay que hacer la actuación en un sitio y en otro. Y creo que eso es un poco el trasfondo de la moción, garantizar unos ingresos que creo que este año se han reducido. Y sobre todo, en el segundo punto que me decía usted que no se garantiza después el mantenimiento de los servicios que presta la Diputación, lo que se habla es del excedente. Si lo hay, de los remanentes de tesorería, si no los hay, no los hay. Se supone que hay un remanente de tesorería cuando al final ya se ha gastado para las necesidades del día a día y las infraestructuras que tiene que asumir la Diputación. Pero bueno, entendemos que no vamos a llegar nunca a un acuerdo en este sentido porque vemos las cosas de distinta manera. Nosotros lo único que pedimos es que al menos se garantice a este ayuntamiento el nivel de ingresos que tenía. Si le parece bien, bien, y si les parece mal, pues nada, no pasa nada. Su decisión y su libertad. Grupo Socialista. Rodrigo. Ben, insisto, o remanente de tesorería relacionado con isto xa vai nas propias bases do plan único, polo tanto non ten sentido o segundo punto, a non ser que se quixera engadir outra cousa, que non pode ser porque ten que ser para atender outras necesidades. En canto aos criterios obxectivos que di vostede que introduciu Diego Calvo, efectivamente, e de feito introducíronse no POS, e foron eses criterios do POS os que se adoptaron para este novo plan da Deputación, pero soamente existían no POS. Agora afectan a todo o financiamento dos concellos. En canto de que é normal que levasen máis cartos os concellos do PP porque son máis unha cousa que sexa maioría e outra cousa que estamos falando do 96%, e iso, o 96% non é, aseguro, e vostede sabe que non é. Ben, e en canto ao Teatro Elma, evidentemente non se podería ter feito o Teatro Elma con unha subvención nominativa, pero poderíase ter feito con un plan único da Diputación, por exemplo, en varias anualidades. Quero dicir que hai moitas maneiras de financiar as cousas e que a nós nos parece, desde logo, este plan o máis destacable, que é máis democrático, máis transparente, moitísimo máis transparente, e que impide
ese tratamento clientelar dos cartos públicos. O goberno en intervención, se quere dicir algo máis, para regular. Yo solo no vamos a discrepar aquí o discernir si es más clientelar o no. Cada uno tiene sus criterios, yo no digo eso. Nosotros lo único que pedimos es que se garantice que el Ayuntamiento de la Puebla va a recibir el mismo dinero que va a recibir. Si ustedes quieren garantizarlo y exigir a la Diputación que bien, si no, no. Pero es lo que nosotros pedimos, que el Ayuntamiento de la Puebla de Caramiñal reciba el mismo dinero que recibió el año pasado. Y no por haber cambiado los criterios, unificarlos, que se haya reducido el importe como se ha reducido este año, 80.000. La realidad, ustedes mismos. Procedemos a votación. Votos a favor da moción. Votos en contra. Abstencións. Aprobamos a moción, por lo tanto. Pasamos a dar conta dos decretos da alcaldía e informes da alcaldía. Bueno, xa se mencionaron en varios puntos do orden do día as subvencións que vimos de solicitar a semana pasada, concretamente. En infraestructuras municipais son 85.000 euros o proxecto para a construción dunha nave para a brigada que se levará a cabo nunha parcela do polígono, si conseguimos a subvención. En accesibilidade e señalización turística, o proxecto é de 54.000 euros, o explicou a concelleira. O Fondo de Compensación Ambiental invertirase este ano nunha contratación dun técnico de medio ambiente que virá para apoiar distintas tarefas que se desenvolven, hoxe en día están repartidas por varios traballadores municipales, como pode ser pois, o control da maleza nas fincas, que dá bastante traballo, moito traballo, e é necesario o control de verquidos e outra serie de ocupacións que nos van a vir moi ben para liberar, como digo, traballadores que hoxe en día están saturados con esas tarefas. Se vai a mercar unha pick-up chamada, un vehículo todoterreno que se utilizará para a brigada en época, digamos, normal e durante o verán, pois para a brigada antiincendios. Non teremos que alugala como fixemos o ano pasado. E tamén se vai mercar un vehículo híbrido porque se a pick-up non tiene por que ser híbrida porque era para tarefas medioambientales, digamos, mentras que o vehículo híbrido que se vai para a Policía Municipal, calquer outro vehículo que non está relacionado directamente con as tarefas medioambientais tiña a obrigatoriedade de ser híbrido, nos parece boa idea, e aparte, pois, é unha boa maneira de apoiar o medio ambiente tamén este tipo de vehículos. Por tanto, tenemos a dotación de ese novo vehículo, deixaremos de ter de poñer unha partida para o vehículo de Policía Municipal nos orzamentos, porque se cubriremos con esta subvención. Se solicitou, efectivamente, a subvención de normalización lingüística, que consistirá en que teremos un traballador ou traballadora máis no Concello tamén, para apoios, a súa función como DIP, pero que tamén, ao final, acabará apoiando pois, a xestión da página web e outras cousas, non? Aparte de todas as súas funcións relacionadas co posto, exactamente. Tamén se mencionou aquí o PEL, xa está tamén enviada a subvención, e este ano contrataremos, ano pasado se contratou un bibliotecario tamén, unha persona que traballa na biblioteca, pero este ano vai ser todo para a brigada, conscientes de que hai moitos retrasos solucionando a veces desperfectos ou que sexa, o que se mencionou das pasarelas, como decía o concelleiro e tamén o dixo a concelleira, vamos a contratar un carpinteiro para a reparación de pasarelas e moitas outras estruturas de madeira que temos no Concello. Se vai contratar un electricista, que reforzará ao único que temos, un barrendeiro para a brigada de limpeza, un barrendeira, e un peón de brigada. Serán todas as contratacións do PEL. Tamén informar que se comezou ca campaña de especies alóctonas, con unha conferencia e despois, se repartiron dípticos en todos os centros educativos e se inaugurou unha exposición e todavía tenemos máis actividades previstas dentro desta campaña. Tamén informar que xa están listas a contestación, xa están introducidos os cambios no inventario de camiños, están preparadas para salir as notificacións das alegacións e, como foi o noso compromiso, traeremos en marzo cos novas incorporacións, algunhas feitas de oficio por o propio goberno e outras recollendo as queixas ou as solicitudes, que non se poden chamar alegacións neste caso porque non hai período de alegacións abertas, pero, de novo, informará ou ben o seu secretario ou ben a empresa que está contratada por CAP a súa tarefa e traeremos, de novo, o inventario de camiños con esas novas modificacións. Tamén informar que os eólicos que están baixo unha sentencia judicial en risco de ter que ser eliminados, digamos, por un contencioso, debido a que o anterior goberno non solicitou o permiso de medio ambiente e houve un veciño que
plantease un contencioso e se lle dou a razón en primeira instancia, encargamos de solicitar o permiso, xa temos o permiso de medio ambiente e é unha boa noticia porque para nós a empresa que estaba xestionando os eólicos daba moitísimos problemas porque non pagaba o Concello e non lle pagaba realmente, non lle pagaba prácticamente a nadie e en risco de ser embargado por unha entidade bancaria, pois finalmente vai a proceder a vender a outra empresa os eólicos, con que xa tivemos unha reunión e esperemos que cumpran e paguen pois as debedas que ten pendente co Concello, que son uns recursos interesantes para o noso municipio. E nada máis, pasamos entonces as mocións de urxencia, se hai alguna. Rogos e preguntas. A RPT, sí, se preguntou antes. A RPT, pois, seguimos traballando nela e estamos prácticamente a punto de presentar a oposición. Esperemos que sexa, non sei, nunha semana ou dúas se poda presentar a oposición. A nosa sesión.